Hola, bo día. Na Deputación de Pontevedra, os estamos absolutamente felices. Felices polo nomeamento de Campo Lameiro como capital do turismo rural 2023. Levamos xa moitos días nas nosas redes promovendo que a xente apoiara a súa candidatura. Sabíamos que Campo Lameiro tiña que ser a capital do turismo rural e hoxe recibimos esta gran noticia. Eu quero felicitar a todas as veciñas e veciños de Campo Lameiro, as persoas que promoveron esta candidatura, pero tamén a toda a provincia de Pontevedra. Nós sempre defendemos que tiñamos que apostar polo turismo de interior, polo turismo rural, polo turismo vinculado ao patrimonio material e inmaterial, a paisaxe, a toda esa grande oferta que temos de turismo sostible. Isto vai a conseguir que Campo Lameiro se convirta no centro do turismo rural de todo o Estado. Parabéns, alegría, e agora aproveitemos este nomeamento para seguir avanzando nese turismo que quere centrarse nos concellos pequenos e que permite, ademais, un fondo de desenvolvemento económico. Parabéns, Campo Lameiro. Parabéns, veciñas e veciños de Campo Lameiro.